María Bouso Pasada, recomendo a lectura deste libro porque é unha maravillosa historia na que os autores te explican a orixe do universo e mesmo a nosa orixe, pero dun xeito tan ameno que estás lendo unha páxina e xa estás pensando que che contarán na seguinte. É un libro que se lê con moita facilidade, xa que ten unha linguaxe sinxela. É unha maneira de aprender astrofísica dun xeito moi divertido. Cantas veces te fixeches estas preguntas? Cal é o diámetro do Sol? Cal é o satélite máis grande do mundo? A que velocidade se despraza a Terra polo espazo? Neste libro, que eu vos recomendo, atoparades as respostas a estas e a moitas outras preguntas máis. Trata de moitos temas variados e interesantes, dos cales aprenderás unha milleira de cousas. Animádevos a ler! Elixín este libro porque me gustan moito os animais salvaxes. E neste libro dice cousas moi interesantes sobre eles, como se defenden, cales son as súas armas de ataque e cales son as súas enfermidades que se poden transmitir. Por eso, telo que ler. O libro que recomendo é Animales a través del zoom, de Igor Sivanovich, no que se coñecen multitudes de diminutos animais a tamaño aumentado, xa que a simple vista non se sabería da súa existencia. Hai unha infinidade de asombrosas especies que merece a pena coñecer. Son increíbles, animo a calquera a descubrilas. O libro Palabras de Auga, de Marcos Calveiro, conta a historia dunha tribo de África que está vivindo un período de seca e que andan dun lado para outro na procura dunha terra fértil. Relata unha semana da vida dese clan á espera de saber se a terra onde se atopan é apta para cultivar. Ao longo da semana ocorren moitos feitos que te levarán con gran intriga ata o final deste maravilloso relato, que permite ademais descubrir o triste que é a vida no terceiro mundo, onde predomina a pobreza. É unha gran historia, que xa pasou por moitas mans, e foi Premio Merlún de Literatura Infantil no ano 2012.